noso verde, a nosa paisaxe, os nosos montes, as nosas árbores, a nosa madeira. Galicia é madeira. A madeira está presente na nosa vida cotiá. Na nosa casa, na oficina, no momento de ir á compra, no coche, cando mercamos roupa ou nese momento de desconexión. A madeira forma parte de multitude de produtos máis eficientes, máis limpos, máis sostibles e feitos en Galicia. O modelo de economía lineal dependente dos combustibles fósiles e das materias primas non renovables é un modelo que se esgota. Precisamos un cambio a un modelo de economía circular baseado nos recursos naturais renovables. A madeira é a solución. Un recurso renovable que crece e produce enerxía limpa en lugar de residuos. Camiñemos hacia unha nova economía. A bioeconomía. Substituindo os plásticos, o aluminio ou o aceiro, materiais que producen altas emisións de carbono na súa fabricación, por produtos feitos de madeira, estamos axudando a coidar o noso entorno. E non só iso, estamos creando riqueza na nosa comunidade. Porque Galicia ten na madeira moito máis que un recurso da natureza. Galicia ten na madeira un sector competitivo que xera máis de 80.000 postos de traballo directos e indirectos e que conta con cerca de 3.000 empresas. Un sector vinculado ao rural onde máis emprego fixa, cos bosques máis distribuídos socialmente de toda Europa. Un sector que crea riqueza en todo o territorio, con cerca de 50.000 propietarios forestais que cada ano venden madeira por valor de 300 millóns de euros. Un sector que xera valor e factura máis de 2.200 millóns de euros por ano. Galicia conta coa industria máis punteira e máis diversificada do país, comprendendo a todo o proceso da madeira. Dende a produción e explotación forestal, pasando polos serradoiros, as empresas de chapa e madeira técnica, as de pasta de papel, as carpinterías, ata as empresas de mobiliario e servizos. Somos unha potencia forestal en Europa, cunha superficie forestal de máis de 2 millóns de hectáreas, 2/3 partes do territorio. Da nosa comunidade sae a metade da madeira cortada cada ano en España. E 14 países da Unión Europea teñen menor volume de cortas anuais que Galicia. Por todo isto, o sector da madeira é un sector de futuro e tamén é un sector que coida o medio ambiente. As árbores absorben o dióxido de carbono e almacénano en forma de madeira. Consumir produtos feitos de madeira conserva o carbono capturado e axuda a reducir a contaminación e a mitigar os efectos do cambio climático. Galicia ten nos seus montes toda unha historia, porque a madeira fainos lembrar o noso pasado, pero sigue moi viva no noso presente e conforma grandes retos e oportunidades para o noso futuro. Porque a madeira é o futuro, porque a madeira coida de nós. Coidemos nós tamén dela. Sí, porque Galicia é madeira.